Cada vez é máis o interés tanto de grupos galegos como de grupos españois para participar neste proxecto que naceu, como decimos sempre, non, con esa ilusión de descubrir novos sonidos, de descubrir novas bandas. Este ano estivemos moi preto das 200 formacións que se inscribiron no concurso. O ano pasado eran 54, ou seja, casi cuadriplicamos, non, o resultado do ano anterior. Foron casi 200 bandas que chegaron da maioría das comunidades autónomas españolas. Destacar, por exemplo, que Galicia segue sendo a que aporta máis bandas, máis formacións. Foron 45 as bandas que chegaban de Galicia. Logo, moi preto, estaba Madrid con 36, Andalucía con 33. Este ano decidimos incrementar o que é o premio do gañador e que só unha banda, unha formación actuara aquí en Arzúa. Entón, entre todos, decimos, además, casi por unanimidade, que os madrileños Berlina foran os gañadores desa xa cuarta edición do Queixo Maquetón.